aplauso grande para a xente que nos ven, para Anxo Guerra, por suposto, e esta xente que nos acompaña, que veñen dende Rianxo. En primeiro lugar, hai que darlle un aplauso a Vai de Roda, que é a agrupación que acolle dentro do seu seo a estas 9 ferreñas que así se chaman. E con elas queremos aproveitar os de Luar algo moi importante, e como é ao lado de unha bombeira, María, hola, boas noites. Noites. Esa bombeira das 9 ferreñas. Oficial. Bueno, pois queremos mandarlle un saúdo á gran familia da música tradicional e a familia de Xosé Suárez Rodríguez, que era o bombeiro dos morenos de lavadores. Pepe o bombeiro, que era o home que tocaba exactamente o bombo, igual que María, o fai nas 9 ferreñas, pois Pepe o bombeiro tocaba o bombo nese mítico grupo chamado Os Morenos de Lavadores. Un dos grandes grupos históricos de gaiteiros. Sempre saltan, verdade, o nome, os gaiteiros de Soutelo. Aí eu tivemos a oportunidade de ter con nós, ademais, xa non eran os Morenos de Lavadores, pero Pepe aquel día estuvo aquí acompañando a uns amigos que viñan de lavadores tamén, non? Foron grupos sucesores. E alá, en Dona Dana de Touros, nos acompañaron con nós. E foi toda unha honra poder contar con unha das lendas da música tradicional, Pepe o Bombeiro, dos Morenos de Lavadores, que nos abandonou. Bueno, ahora din que alá donde están todos os lavadores, o único que lle faltaba precisamente era o que tocaba o bombo. E os que tocan o bombo son os que fan os folións. Porque un folión Son os que levan o ritmo. correcto, e entón agora están, aí hai un folión eterno xa dos Morenos de Lavadores que empezou e que xa non terminará nunca. Bueno, pois aí está. Como decían os morenos, aire, morenos, aire, decían no Aturuxo. Así que veña, vamos aire, as 9 ferreñas. Colóquense, por favor, que vamos a interpretar agora. Algo que nos chega de terras de Fonsagrada. Moi ben, vamos con Muñeira. Muñeiriña de Fonsagrada, sí. Veña, de Horacio Rebolín, que recolleron de por ali. Adiante, 9 ferreñas, dedicado con todo cariño á familia dos Morenos de Lavadores. Para don Xosé.
Aí ben botada esa muñeira do Rebolín, alá pola Fonsagrada, e que nos interpretaron as 9 ferreñas de Rianxo. Sí. Pues mira, como sabemos que te gusta mucho la música tradicional, sí, tanto de tu tierra como de la nuestra, te vamos a dedicar una pieza. Vale. Chámanse, ¿Para mí? Sí, para ti. Muchísimas Chámanse gracias. 9 ferreñas, é un grupo que venden de Rianxo e bailan jotas, que aquí tamén temos jotas en Galicia. La Virgen de... 9 ferreñas. Las ferreñas son esas chapitas metálicas que están en las panderetas, que suenan. Que suenan. Eso se llaman ferreñas. Ah. Bueno, pues o grupo, chámanse 9 ferreñas, bailan esta jota da Fonsagrada. Un saludo para Fonsagrada, para María Pues, Jesús. un E beso logo, para todos. Trisha Fernández a cantar Trisha, Piñeiro. Que te pasa. Ahí va 9 ferreñas. Son os integrantes de 9 ferreñas de Rianxo, para donde enviamos un saúdo moi agarimoso e un desexo dun feliz Nadal. Grazas, 9 ferreñas. Aí está, que grandes, Son moi vos. Baile de Roda é unha das grandes agrupacións de música e baile tradicional. Bueno, non estou